O campus de Ourense foi unha das 9 sedes de Galicia e do norte de Portugal, na que este mércores se celebrou o 30 aniversario da Asociación Cultural e Pedagóxica Ponte nas Ondas. Foi cun maratón de radio no que participaron 8 centros de diferentes etapas educativas, e nos que os grandes protagonistas foron a tradición oral, a interculturalidade e a interxeneracionalidade. Que ven a ser, pois, mestres e mestras de Galicia e Portugal, sobre todo na beira do Miño, despois estendémolo aquí, a Radio Allariz, Radio Montalegre, tamén na Raia Seca, pero comenzaron esa experiencia maravillosa que ten todos os valores pedagóxicos que pode haber. No ano 22, que o declararon entre as 4 que hai en todo o Estado español, entre as 4 mellores prácticas educativas no traballo co patrimonio cultural inmaterial, e reconocimientos por de Onda Cero, Premio Ondas, é dicir, teñen un montón deles, non? Entón, eu creo que 30 anos dunha experiencia pedagóxica deste tipo, eu creo que nos sitúa á altura de calquer movimento de renovación que poder existir na escola ao longo da historia, non? Elas e eles cantaron, recitaron, tocaron diferentes instrumentos musicais, narraron, entrevistaron e portaron a tradición oral, converténdose eles mesmos en transmisores da cultura inmaterial galega.